este incremento turístico, unha vez que o destino creemos que se está consolidando, probablemente no plazo de un 2 anos sexa un dos destinos pois xa máis preferidos, por decirlo de algún xeito, de España. Xa estamos aí detrás dos grandes destinos de toda a vida do Mediterráneo da costa, pois xa está Madrid e Galicia, e nos estamos desenvolvendo ferramentas para asumir esa xestión, tendo en conta que levamos tamén moito tempo traballando para estar onde estamos agora mesmo. Eu podo decir que desde a Xunta de Galicia se levan como mínimo 30 anos traballando, cando se crearon as sociedades de xestión do Plan Xacobeo e a Sociedade de Imaxe e Promoción Turística de Galicia por Galicia, que se crearon no ano 1993 precisamente para promocionar Galicia como un destino turístico único, por decirlo así, e tamén para poñer en valor o fenómeno das peregrinacións que estaba, pois, naquela época non estaba no seu mellor momento. 30 anos despois recibimos pois preto de 500.000 peregrinos e Galicia se afianza con máis de 8,3 millóns de visitantes como o principal destino do norte de España. Neste sentido, pois, para seguir afianzándonos e centrar o destino que queremos próximo, Turismo de Galicia, en colaboración co Cluster Turismo de Galicia, o sea, co empresariado galego, desenvolveu un plano estratégico, un plano que vai desde o ano 2024 hasta o ano 2030, en o que todos os departamentos da Xunta de Galicia van a investir 1.000 millóns de euros. Isto dá a idea da transversalidade que ten o turismo e agora mesmo pois fomos quen consolidar todo aquel traballo no que se comezou de xeito que o que buscábamos era os nosos recursos, generar produtos turísticos, diversificar a oferta para competir con outros destinos máis desenvolvidos, Mediterráneo, illas, e poder facer unha oferta atractiva para distintas demandas. Creo que eso o logramos e tamén con este desenvolvemento tamén se logrou xenerar un destino cada vez con máis posibilidades ao longo de todo o ano e cada vez máis desconcentrado. Deixando un pouco ao lado os valores absolutos que desde logo nos mostran que vamos polo camiño, hai que falar da calidade, hai que falar tamén desa oferta complementaria continua para que o turismo sexa atractivo aos visitantes ao longo de todo o ano. Aí tamén traballamos e vemos como meses que tradicionalmente non eran especialmente turísticos, como xaneiro ou febreiro, pois xa medran ano tras ano. Este ano, no mes de xaneiro, un 4% máis de ocupación hoteleira, en febreiro un 3%. Hai que esperar a ver os datos da Semana Santa, que o ano pasado creo marzo, este ano en abril, pero creemos que aí nos estamos consolidando como un destino tamén para todo o ano. En canto ao Camiño de Santiago, tamén observamos unha diversificación a hora de chegar a Santiago de Compostela. Meses como maio, abril, mesmo decembro, outubro e mesmo novembro están sendo meses de afluencia de peregrinos, co cual esta actividade que xenera tanto valor engadido, pois vemos que está beneficiando cada vez a máis persoas e cada vez a máis territorio. Tamén o turismo en Galicia cada vez é máis rendible. O ano pasado os hoteles galegos ganaron un 6,5%
5 máis que no ano 2023. Isto é moi importante. A actividade turística se consolida como unha actividade rendible. Calculamos que alrededor de 430 millóns de euros foron os que gañaron os hoteleiros galegos o ano pasado. E tamén vemos que se alonga un pouco máis a estancia media que tiñamos en Galicia habitualmente, que realmente tampouco era unha estancia media moi longa. Observamos tamén que o gasto medio se incrementa e que, sobre todo, o turismo internacional se incrementa moitísimo. Temos xa máis dun 30% de turistas estranxeiros e hai un mercado que é moi importante para nós, para toda España, pero para nós fundamentalmente, que é o mercado norteamericano. O ano pasado pernoitaron en Galicia máis de 260.000 turistas norteamericanos e tamén foi o país que máis peregrinos vehiculou, o país estranxeiro que máis peregrinos vehiculou cara a Santiago de Compostela. Isto é moi importante porque un americano gasta 170 euros diarios en contra de un español que en Galicia gasta 70 euros diarios. É moi importante, pois, que o público e os visitantes estranxeiros se acheguen a Galicia e nos tamén constatamos que, por fin, Galicia é un destino que se internacionaliza. En canto ao Camiño de Santiago, pouco hai que promocionar xa. Eu creo que o camiño está no nivel máis universal da historia, máis que na Idade Media ese mundo que era moito máis pequeno que o que temos agora, pero agora o camiño é tan universal que calquera persoa en calquer lugar do mundo pode sentir a impronta de vir a Compostela e poñerse a peregrinar e acabar aquí. Xente dos Estados Unidos, de Brasil, de Australia e mesmo de Sudáfrica descubriron últimamente o Camiño de Santiago e a verdade que é algo que nos debemos cuidar e debemos transmitir, porque agora mesmo é o escaparate máis importante que temos de cara a atraer visitantes e tamén peregrinos. Creo que estamos no camiño que buscamos, que vimos no que se ven traballando desde hai moito tempo, con un sector tamén potente, con un sector comprometido co desenvolvemento turístico de Galicia e co que é moi doado traballar. Nos entendemos moi ben. Hai que lembrar que cando se creou a Sociedade Anónima de Imaxe e Promoción Turística de Galicia, no Consello de Administración, é unha sociedade pública, que está integrada ahora na Xencia de Turismo de Galicia, se quixo que no Consello de Administración estuvese representado o sector privado. E probablemente esa trayectoria e ese xeito de ir da man na toma de decisións despois de múltiples avatares, todos recordaremos pois o Prestige, como saiu reforzado, por ir moi atrás, como saiu reforzado o sector turístico galego e o propio turismo galego. Houbo acontecementos como unha vaga de incendios que nun verán que toda a imaxe turística de Galicia sufriu, o mesmo xa para decir algo moi contundente, pois a crise do COVID-19 que sí que fixo que o sector poidera sair reforzado, sobre todo con unha axuda moi xenerosa da administración, teño que decir, da Xunta de Galicia, que foi quen enseguida de poñer a disposición do sector importantes recursos para que este sufrira o menos posible. En definitiva, eu creo que agora mesmo estamos nun momento moi especial para o turismo en Galicia e esta xornada seguro que o vai poñer de manifesto. Quero reiterar a miña felicitación a xornalistas de Galicia e espero que que aproveitedes moi ben todos os relatorios que vai haber hoxe aquí, porque a verdade son figuras de primeira fila no ámbito turístico tanto galego como nacional. Moitas grazas.